si se poñen a tiro, hasta estará connosco Pavarotti e fará seguramente a súa última actuación en España en homenaxe ao apóstol. Si se pon a tiro, amigo Pavarotti. Vamos a ter, por exemplo, conciertos en donde podemos traer conxuntamente, si están a tiro, pois, que lle vou decir, a Lenny Kravitz, a Bryan Adams e a Bob Dylan. Os tres nun concierto é un tema potentísimo, é dicir, eu creo que mobilizan a 35.000 personas en calquer sitio no que estén. Por exemplo, no Monte do Gozo, ou a James Addiction e a David Bowie, pois eu creo que mobilizan tamén a 25 ou 30.000 personas, e depois podemos poñer desa música tecno, de música de ordenador, con tipos como Massive Attack, Cheminal Brothers, Primal Scream, que eu creo que son persoeiros que van a encher de xeito sobrado. Todo isto si se poñen a tiro. Temos a Paul McCartney, temos a moita xente que vai a facer as delicias de... Pero, a ver, Dylan, Bowie, Chemical Brothers, eso que me dixo hasta ahora, eso está cerrado xa ou é posibilidade? Está prácticamente cerrado, está prácticamente fechado, e vendrán os tres, e actuarán os tres o mismo día, claro, si isto vai a Benicassim, pois xa me dirá usted, pois claro, non teñen en todo o festival de pop rock ou rock pop de Benicassim non teñen unha actuación deste tipo, teñen moitas, pero son, claro, segundas, terceiras, cuartas división. Nós, cando falamos do Xacobeo, estamos falando de primeiras división. Iso non quere decir que non este Sting, que non este Mike Oldfield, que non este, pois, que vou a decir, Eros Ramazzotti, que, bueno, é de moita xente metálica, que é moi duro para min,